Hoxe é o Día Mundial da Saúde Mental. Profesionais, familias e tamén os propios enfermos insisten en que é preciso superar os tabús e o estigma social que aínda se asocian con estas doenzas e que dificultan que as persoas con enfermidade mental poidan ter unha vida normalizada. Azucena tivo o primeiro contacto coa enfermidade mental aos 17 anos cunha depresión grave. Aos 24 di que caeu aínda máis fondo a partir dun brote psicótico. Rematou os seus estudos universitarios e vala aos altos e baixos, nunca renunciou a vivir unha vida autónoma. Levoume uns 10, 12 anos estabilizarme, pero ao longo dese tempo tamén he de dicir que traballei a media xornada normalmente, aínda que as tardes pasabas na cama e tiven un problema de aislamento social. A súa nai e a súa psicóloga foron fundamentais para axudarlle a manter a esperanza ata que logrou un tratamento efectivo e un diagnóstico preciso, trastorno esquizoafectivo de carácter bipolar. Lograr salir de iso require poñerlle un nome, que aunque ainda que nun primer intre supoña unha etiqueta. Eso foi para mí o que fixo o meu octavo psiquiatra, no? Decirme, Azucena, isto é o que te pasa, e ten solución. Agora considera que vive a enfermidade con normalidade, agás nun aspecto fundamental, o laboral, pero non renuncia a logralo. Para iso, como tantos outros universitarios, está ampliando o seu currículum cun ciclo de FP. Foi un acto de valentía matricularme en integración social, porque podía ser máis práctico convertirme en secretaria ou auxiliar administrativo nunha empresa, pero eso non era o que eu quería. Eu quería traballo coas persoas que parecíanse en certo modo a min, que tiñan carencias como a min, pero que eran ricas como a min.